Pois moi boas tardes a todos os que están aquí no estudio e a todos os ouvintes da Radio Galega. Nós somos Fiana Roca e os imos a presentarvos o noso terceiro disco que acaba de sair á rúa nestes días, que se chama Contravento. Comezamos con un tema que figura nel, unha xota que se chama Tempo de Casamentos, e seguimos con unha adaptación dun tema tradicional moi popular, dun grupo que admiramos moito, que Fusan os Ventos, que se chama Por entre as silveiras. Moitas gracias. Pois unha das novidades que temos en Contravento é a colaboración da hoxe novo membro de Fiana Roca, Sonia Lebedinsky, nas voces. Un forte aplauso. Ay, la, le, lo, ay, la,
Gracias. Ben, esta era a nosa versión dun clásico popular galego, o Quer que lle quer, de Mauricio Farzo. E seguimos cunha composición nova, un tema composto aquí polo noso guitarrista Xiao Rodríguez, letra e música, buena música inspirada nunha melodía popular que se chama A cega da pena.
Moitísimas gracias. Isto que vimos de tocar eran dúas pezas tradicionais, as dúas, e as dúas están así un pouquiño reformadas ao noso xeito. A primeira era unha trullada, un canto de labor, así lentiña a primeira parte, e a segunda era unha carballesa, que é unha cousa moito máis rítmica. E agora vamos a tocar o tema que dá nome ao noso terceiro disco, e que é ni máis ni menos que Contravento. Sabedes que a nós musicalmente nos gusta sempre ir un pouquiño non contracorriente, pero tampouco todo a favor, porque é bonito que dé o fresco un pouquiño na cara e non estar sempre facendo o que outros fan. Hai que ter, pensamos nós, un pouco de voz propia tamén. Para todos vós, Contravento.
Na parroquia de Carreira hai un carballo no abro e da pera no agosto a misa do mes de maio. A misa do mes de maio, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. María no ten galo que o traxo do Penedo, el que aquí este baixo o rabo e María non teñe medo, e María non teñe medo, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai Sara, Sariña, ai Sara, tire la miña, ai Sara, Saro, ai Sara do corazón. Ai Sara. Queridinha erte baite, queridinha erte baite. Como me di queridinha, como me diré deixarte. Como me diré deixarte, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai Sara, Sariña, ai Sara, tire la miña, ai Sara, Saro, ai Sara do corazón. Ai Sara. Ai Sara, Gracias. Isto, como podíades supoñer, chamábase Sara. É un canto recollido en Soneira, cerca de Carreira, cerca de Zas, que é unha das nosas fontes principais de aprovisionamento de material tradicional. Temos ali varias axentes traballando permanentemente para nós, buscando as cousas máis tradicionais de toda esa bisbarra, que son moitas, por certo. E xa que así nos vamos a despedir de todos vós, tocando un tema do anterior disco de Agardando, que se chama O afiador de Tella, e que tamén está basado en cousas varias e tradicionales, pasado polo Turmix de Fía na Roca. Moitas gracias.
Fiana Roca nos directos da Galega coa colaboración da obra social de Caixa Galicia. A ti case que non che dou o ramo de flores, verdade? Doulle a Sonia. Sonia, ven por aquí, queremos entregarte este ramiño de flores. Tes unha voz preciosísima. Cuídala moito. Sí, hai que... requiere moitos cuidados, pero verse todo recompensado cando estás nos directos. E nada, pero eso, hai que cuidar. E máis eu que a teño moi débil, que a mínima xa... Pero bueno, moitas gracias, Unha estupenda incorporación de Fiana Roca neste contravento. Que tal a experiencia? Calurosa, moi... pero moi agradable. Polo público, polo ambiente, por todo, non? Todo, pola Radio Galega, será que nos trato de maravilla. Unha máis, deixadesnos unha máis, Fiana Roca. Pode ser? Algunha repetición de algunha? Veña. Están poñéndose de acordo. Cal vai ser? Un tema moi tradicional que se chama Micaela. Fiana Roca con todos nós hoxe nos directos da Galega.
Muchas gracias.